Pasei pola túa porta, era día dunha festa. Estaba túa nai barrendo os piollos cunha xesta. E o outro era de Paisaco, e díxolle ela: xa que falas dos piollos, tamén os hai en Paisaco. E logo hai cada piollo tan grande como un menfaco. Afición á poesía. Hoxe traio para ler uns poemas dedicados á miña avoa Carmela. Ela foi a inspiración para eu escribir os meus primeiros poemas. Agora penso que esas avoas si eran unhas verdadeiras literatas. E elas sin sabelo, non sabían ler nin escribir, pero íbannos transmitindo uns valores que só os avós saben facer. Dichosos os netos que se crían ao carón deles. Acabamos hoxe a festa, chegaron as regueifeiras. É que nos improvisando podemos pasar a vida. Eu voume sentar un pouco, non quero quedar de diva. A muller tá contentiña, ela vai quedar calada, como vas estar ti cansada, levas toda a tarde sentada.